O Diario Oficial de Galicia publica a primeira orde de asudas a organizacións de produtores pesqueiros para a preparación e aplicación dos plans de producción e comercialización. A elas a Consellería do Mar destina un con 6 millóns de euros cofinanciados co Fondo Europeo Marítimo e da Pesca. Esta orde responde ao que establece a Política Común de Pesca e o Fondo Financiero aparellado a ela, o FEN que comezou a implantarse de xeito efectivo este ano. Así, o Regulamento Europeo polo que se establece a Organización Común de Mercados no sector dos produtos da pesca e da acuicultura, sinala que as organizacións de produtores pesqueiros teñen a obriga de presentar os plans de produción e comercialización dentro do ano 2014. Ademais, a normativa europea sobre o FEN sinala que estes plans serán subvencionables dendo ano 2014. De aí que as asudas que se convocan sesan para plans de produción e comercialización correspondentes aos anos 2014 e 2015. Poderán beneficiarse delas organizacións de produtores pesqueiros e asociacións de organizacións de produtores de Galicia, inscritas no Registro de Organizacións de Produtores Pesqueiros e Asociacións de Organizacións de Produtores son o seto de subvención os investimentos relativos á preparación e desenvolvemento dos plans e ás actuacións iniciadas dende un desaneiro do 2014 como gastos de persoal, material e equipamento. Os interesados en solicitar as asudas para a preparación e aplicación dos plans poden consultar os requisitos e a documentación na orde que publica o oso diario oficial de Galicia. Para esta convocatoria, o prazo de presentación de solicitudes é dun mes contado a partir de mañá. O novo marco normativo europeo reforza as actividades das organizacións profesionais da pesca e da acuicultura e facilita a súda financiera necesaria para que poidan desempeñar un cometido máis importante na xestión da pesca, exercendo as súas actividades pesqueiras e da acuicultura de forma sustentable e mellorando a comercialización dos produtos. Os seus plans de produción e comercialización incluen o programa de produción para especies capturadas ou criadas, estrategia para adaptar a cantidade, calidade e calidad de presentación da oferta ás exigencias do mercado, e medidas preventivas especiais de adaptación da oferta para as especies que presentan dificultades de comercialización durante o ano.